Tras manter unha xuntanza cos veciños do lugar de Esteiro, o BNG trasladará ao pleno unha serie de demandas formuladas polos residentes na zona, entre elas a necesidade de acabar coas molestias derivadas do funcionamento do pozo de bombeo instalado na zona, ao lado das vivendas e dun parque infantil. Os pozos de bombeo son moi necesarios para o saneamento da nosa ría, nos consideramos que son necesarios, pero aquí está dando problemas posto que non está respetando nin as dimensións do que estaba proxectado inicialmente, nin sequera a ubicación. Este pozo que fai hoxe en día é perxudicar a vida diaria dos veciños polo mal olor que desprende e tamén polos ruídos. Por outra banda, piden ao Executivo que inste a demarcación de costas á construción do paseo marítimo, un proxecto xa comprometido para o que foron expropiados os terreos hai varios anos. Que menos que estes núcleos, que menos que rural, pois teña unhas beirarrúas, teña uns paseos marítimos, que menos que este adecentado todo para que a xente poda vivir pois en estes núcleos rurales. Outra demanda en materia de seguridade é a construción de beirarrúas proxectada entre este núcleo e Cariño. Pensamos que é un núcleo importante de Boiro, que merece ter a atención polo menos de construirlle as beirarrúas, unha por seguridade e outra porque é casco urbano moi edificado xa e que, polo tanto, merecía e merece ter a dotación necesaria para a seguridade dos viandantes e para a convivencia e mellora do medio deste núcleo de Esteiro e o Careixo.